temos a Jorge García García, licenciado pola Universidade de Santiago, realizou varios cursos de posgrado relacionados coa digitalización, arquivística e patrimonio cultural. Eu, personalmente, o coñezo porque é unha persoa que está moito tempo organizando arquivos e buscando información dentro de letras cortesanas, procesal. Pero a parte diso, traballa tamén en tema de arqueoloxía, de divulgación, hai cousas cos nenos, o sea, que é un profesional versátil. A continuación vai nos contar con o seu traballo de investigación de documentación da Traslatio de Cereixo. Vale? Grazas. Ola, moi boas a todos e a todas. O primeiro de todo, darlle as grazas ao Concello de Vimianzo por este magnífico simposio acerca da Translatio do Apóstolo Santiago que temos no tímpano de Santiago de Cereixo. Despois desta estupenda exposición que fixo Lema acerca da arte relativa ao tímpano de Santiago de Cereixo, pois a min tócame un apartado complicado, porque a min o que se me encargou foi o de buscar documentación arquivística asociada a este tímpano de Santiago de Cereixo. Cal é o problema? Pois o problema, como moitas veces nas investigacións arquivísticas, é que nunca sabes o que vas a poder atopar. Isto sempre o deixo moi claro en calquera investigación arquivística que se pode facer, porque, claro, ti comezas a facer esa búsqueda en diferentes arquivos, pero por diferentes causas, moitas veces, esa documentación pois non a podes ter ou non a podes ler. Isto é o que pasou con Santiago de Cereixa. Xa o dixo o propio Lema. Hai moitas suposicións. O sea, podemos supoñer que o porto de Santiago de Cereixa era un porto de desembarco xa en época medieval para peregrinos, pero documentación atopada nese aspecto polo de agora non apareceu. O complicado foi que, sobre todo, cando ti comezas a facer un traballo como este de búsqueda documental de Santiago de Cereixa, o que tens que facer primeiro de todo é acotar, tentar acotar os arquivos, porque senón líaste moito. E, sobre todo, pois, onde vas a tirar neste aspecto son nos arquivos parroquiais, nos arquivos da Igrexa. Desa maneira, pois, temos dous arquivos fundamentais para buscar esta documentación, que son o Arquivo Histórico Diocesano de Santiago de Compostela e o Arquivo da Catedral de Santiago de Compostela. O Arquivo Histórico Diocesano é moi importante porque ali consérvanse todas as parroquias, todos os libros, tanto de bautizos, de matrimonios, de funcións, libros de fábrica, de todas as parroquias pertencentes a Santiago de Compostela. Santiago de Cereixa é unha parroquia pertencente a Santiago de Compostela. Polo tanto, todos os libros importantes da parroquia de Santiago de Cereixo na actualidade están no Arquivo Histórico Diocesano. Pero cando, eu fun ali a buscar esa documentación, nun dos libros máis interesantes nos que poderíase pensar que aparecería algo de documentación relativa ao tímpano de Santiago de Cereixo, que é o libro de fábrica, pois non o puiden nin consultar debido ao seu mal estado de conservación. Este é un dos problemas que temos moitas veces os arquiveiros, por múltiples causas, por guerras, por traslados, porque moitas veces esa documentación estivo en contacto coa auga, pois esa documentación que xa ten moitos séculos, pois o mellor 400, 500 anos, esa documentación comenzase a estropear. Este libro de fábrica, que é onde se recolle todas as reformas feitas pola Iglesia Parroquial de Santiago de Cereixo dende o século XVI, pois no Arquivo Diocesano o teñen xa imposibilitado para a súa investigación. Dentro dun 2 anos, o mellor xa está digitalizado. Esperemos que nese breve período de tempo poidamos buscar esa documentación que aquí non puiden facer. Porque nese libro de fábrica, como vos comentaba, sí que se recollen todas as reformas que tivo calquera igrexa a partir, sobre todo, do Concilio de Trento. O Concilio de Trento foi fundamental
porque foi como ese cambio que houve na Igrexa Católica no século XVI para tentar ter outra vez máis forza que a Reforma Luterana. Ese Concilio de Trento obrigou a todas as igrexas a ter uns libros: libro de bautizos, libro de casados, libro de defuntos e libro de fábrica. Pero aquí, pois, ese non apareceu. A parte do Arquivo Histórico Diocesano, temos o Arquivo da Catedral de Santiago de Compostela, onde aparecen visitas parroquiais realizados por coengos durante diferentes séculos da época moderna. O complicado, sobre todo, para realizar estas documentacións son os documentos de época medieval. Temos poucos, claro, moitos deles están conservados no Arquivo Histórico Nacional de Madrid. O complicado, pois claro, é realizar o traslado ata alí. Eu, polo que puiden realizar búsquedas, claro, agora temos, sobre todo, a ferramenta de internet, temos grandes páxinas arquivísticas para realizar búsquedas en internet, sobre todo galiciana e pares. Gracias a ela, pois, pode aparecer algunha documentación interesante de Santiago de Cereixo ubicada tanto no Arquivo Histórico Nacional como no Arquivo Histórico da Nobleza en Toledo. Como ben comentou Lema, na Idade Moderna, xa Cereixo pasou a formar parte pois de todas as terras que tiñan os condes de Taboada de Maceda. Unha gran parte desa documentación está no Arquivo Histórico da Nobreza en Toledo, que, pois, por tempo non puiden ir ata alí a consultar. Outro aspecto interesante, bueno, pois, como vos comentaba, os libros de visitas parroquiais. Neses libros de visitas parroquiais, os coengos realizaban visitas polas múltiples dióceses de Santiago de Compostela. E o documento máis antigo, pois, que podemos ter para falar de Santiago de Cereixa, este documento que está de saber detrás miña, que é do ano 1547, onde ese visitador fala da visita realizada á Igrexa Parroquial de Santiago de Cereixa no ano a 29 días do mes de maio de 1547 anos. Os libros de visitas parroquiais o que fan é moitas veces describir o estado desa igrexa e ademais o que enumeran é as posesións que teñen moitas veces esas igrexas. Por desgracia, non aparece nada asociado a traslatio, non aparece nada asociado a ese tímpano da traslatio de Santiago de Cereixo. Temos que ter en conta un aspecto, tal e como comentaron anteriormente Bieito e Lema, non é que sexa un tema artístico moi habitual a traslatio. Só temos 4 casos na Península Ibérica, 2 deles, vale, aquí en Galicia, a moeda e o tímpano, que, bueno, pois gracias a él estamos a facer este simposio. Pero, claro, o mellor, imaginade que para un peregrino, para un camiñante, a finais da época medieval ou a inicios da época moderna, podía ser como outro elemento máis que visibilizaba na igrexa. E o mellor non lle daba importancia que nós lle damos hoxe en día, que sí, por suposto que claro que é importante a nivel artístico e histórico, pero refírome que o mellor para que iso aparezca documentado nun documento, pois non é que sexa moi habitual tampouco. A única referencia neste documento do ano 1547 respecto a ese tímpano é que fala aquí na parte final era aquí ao final de todo. Tiene otro cálice de plata grande, 2 marcos en una arca, silla pechado, tiene la dicha iglesia 2 puertas, la una se cierra por dentro y la otra por de fuera, con su pechadura e llave. Nada máis. Non aparece nada
asociado bueno, pois a este tímpano. Únicamente fala que a igrexa tiña esas dúas portas de entrada, a porta principal e a porta lateral, que é onde está ubicado este tímpano de Santiago de Cereixo. Outro documento onde aparece este tímpano de Santiago de Cereixo é noutro libro de visitas da igrexa parroquial, pero este ubicado no Arquivo Histórico Diocesano de Santiago de Compostela. É moi posterior, sae do ano 1791. Nel tamén, únicamente, bueno, pois aparte de describir toda a igrexa parroquial, falan dos curas que nese momento tiña a igrexa parroquial, falan das pertenencias que tiña a igrexa parroquial en terras, fala tamén da fábrica, das sepulturas e do inventario dos ornatos e das alhajas. Temos bastantes inventarios de Santiago de Cereixo dos séculos XVI e XVII. O menos importante neste aspecto é o de Jerónimo de Loio, porque fala moi pouco, únicamente pois todo o que ten de terras a igrexa parroquial de Santiago de Cereixo, pero non reflicte, non fala algo acerca desta igrexa parroquial. Outra das pistas que eu, bueno, pois tirei para tentar buscar documentación asociada ao tímpano foi no arquivo do Reino de Galicia. É un arquivo fundamental, aparte dos arquivos da Igrexa, o que vos comentei, da Catedral e o Histórico Diocesano, o arquivo do Reino de Galicia, para realizar calquera investigación histórica, precisas ir ata el, porque ali gardase unha gran parte da documentación que temos de época moderna. Buscando en protocolos notariais deste entorno, en arriendos, en ventas, algunhas veces podes atopar información pois non principal, pero unha información secundaria da igrexa parroquial de Santiago de Cereixo. Por desgracia, tampouco nada relativo a este tímpano de Santiago de Cereixo. Outra das pistas máis interesantes é unha na cal nin puiden entrar no arquivo de San Paio de Altaltares. O arquivo de San Paio de Altaltares, situado tamén en Santiago de Compostela, xusto en fronte da Catedral de Santiago de Compostela, custodia unha parte dos fondos dos condes de Altamira. Os condes de Altamira, durante finais da Baixa Idade Media, inicios de época moderna, tiveron pois as posesións de todas estas terras. Sería moi interesante buscar nese fondo algunha información relativa á igrexa parroquial de Santiago de Cereixo. Pero, por desgracia, a monxa que leva este arquivo pois estaba bastante enferma e non puiden entrar nese arquivo de San Paio de Altaltares. Cal é o problema tamén? Que o fondo arquivístico dos condes de Altamira está moi diseminado na actualidade. Despois da desamortización, ese fondo quedou en mans privadas e vendeuse a diferentes persoas, e unha gran parte dese fondo hoxe en día está custodiado en Suiza, en Xinebra, na Universidade de Xinebra. Habería que ir ata ali, porque o mellor sí que poderíamos ter algunha documentación interesante de Santiago de Cereixo, pero fixadevos que estamos a falar xa de Xinebra. E outra parte desa documentación tamén a temos no Arquivo Histórico Nacional, debido, bueno, pois, ao que nos fala moitas veces a dispersión desas documentacións. Polo tanto, fixadevos que para realizar unha investigación histórica moitas veces ti partes duns supostos nos que crees que vas a topar algo, como podería ser neste caso, sobre todo nese libro de fábrica, pero claro, por unha situación ou por outra, pois a ver, hai documentación onde ti non podes realizar finalmente ese traballo no que ti quererías, bueno, pois buscar esa documentación. Tamén resaltar que outros arquivos, sobre todo, agora fundamentais para buscar este informe da Translatio de Santiago de Cereixo, foron os, como vos comentei antes, o Pares e Galiciana. Son
fondos de internet onde ti podes realizar unha búsqueda dende a túa casa de Santiago de Cereixo. E as primeiras documentacións que temos de Santiago de Cereixo son as que comentou Lema con Alfonso IX en 1200 e no ano 1228, cando se firma en Santiago de Cereixo 5 privilexios monásticos firmados en Cereixo, non relativos á igrexa parroquial de Santiago de Cereixo. Bueno, non vos quero liar máis porque agora o meu compañeiro Simón vai vos falar tamén acerca de outro aspecto interesante do tímpano de Santiago de Cereixo. Únicamente como conclusión dicir que isto non está finalizado, por suposto. O interesante sería seguir buscando esta documentación que nin ten que ser claramente de que teña que aparecer algo ou claramente de que non teña que aparecer, pero, bueno, pois temos que seguir tentando buscar esa documentación por outros arquivos, xa fora de Galicia, pero, o mellor, pois esta documentación onde se fale dun aspecto relativo a translatio, sí que o poderíamos ter. Ademais, bueno, estamos no simposio da translatio, con isto se remato. Estivemos a punto de ter 2 translatios no mesmo día. Onte tivemos a translatio máis importante para España dende fai 44 anos, así que fixadevos que, bueno, pois temos unha translatio que xa debería de quedar rematada fai tempo, o que tivemos que esperar ata que esa translatio fose real onte. Nada máis, moitas gracias, e agora pois o meu amigo Simón remata. Bueno, vamos moi ben de tempo, máis ou menos cumprindo horarios. Lembrade que mañá temos outra xornada, podedes coller un programa cando saiades para ver que charlas son as máis interesantes. E agora imos a rematar o día con unha charla moi interesante de Simón Peña Villasenín. El traballa en fotogrametría, que digamos que case é un recurso para digitalizar o patrimonio cultural, que por un lado é unha ferramenta de divulgación do patrimonio cultural, pero ao mesmo tempo é como un documento técnico para saber como é ese monumento, ese ben cultural, como é exactamente, non? Simón é diplomado en Enxeñería Técnica en Topografía polo SC, máster en Dirección de Proxectos, docente investigador predoutoral do Grupo de Investigación, Grupo Integrado de Enxeñería Civil e Xeomática. Centra a súa actividade na fotogrametría e tamén na teledetección. Máis concretamente, no tema da fotogrametría e, sobre todo, no que vai falar agora na translatio é nos modelos, na creación dos modelos 3D. Vale, pois nada, moitas gracias. A miña charla pois vai tratar sobre as novas tecnoloxías de documentación que temos do patrimonio, en concreto pois sobre a fotogrametría. Como ben dicía Juan, que a fotogrametría podemos obter unha documentación nun momento concreto de calquer elemento patrimonial, e neste caso pois tratouse de facer a documentación da igrexa ao completo, polo exterior, e máis de detalle do tímpano traslatio. Bueno, antes de nada, vou presentar o meu proxecto de empresa, que Juan falouvos do meu currículum académico. Agora mesmo, pois, encontrome nunha época de transición da miña carreira académica á carreira profesional. Recentemente finalicei o contrato de investigación na universidade, na USC. Acabei o meu proxecto de tese que precisamente trata sobre a aplicación destas novas tecnoloxías a estudios patrimoniais, e agora pois encontrome xa emprendendo o meu proxecto empresarial, o meu humilde proxecto, e fareivos unha pequena presentación sin ocupar moito tempo desta pequena empresa. Pasarei a introducir o tema da fotogrametría, enfocando as súas aplicacións ao rexistro do patrimonio. Despois xa nos centraremos neste traballo en concreto do modelado 3D da igrexa de Santiago de Cereixo,
E, finalmente, se queredes facer algunhas preguntas, pois, pola miña parte, encantado de respondelas. Bueno, a nosa empresa chamase Seodrón, leva a palabra dron no nome, máis que nada un pouco por marketing e porque os drons están de moda. A nos gustanos decir que somos unha empresa de topografía clásica, xeomática e topografía. Para nós o dron, aínda que vaya a palabra no nombre, pois simplemente é unha ferramenta. E, bueno, dentro do ámbito da topografía e a xeomática, nos estamos especializados pois na aplicación destas novas tecnoloxías dos drons e, sobre todo, pois somos especialistas na aplicación da fotogrametría. Dentro dos servicios que ofrecemos na empresa, pois serían basicamente esos 5, e hoxe vai nos ocupar pois o que falamos, a fotogrametría, e despois a presentación desos resultados, os modelos 3D, que vamos a obter mediante fotogrametría ou, como di aí, mediante láser escáner. O láser escáner e a fotogrametría son técnicas irmáns, xeran o mismo produto, simplemente con distinta metodoloxía. E ese modelo 3D, pois despois o podemos presentar en distintos formatos, un deles o formato físico, que a impresión 3D e o maquetismo. Bueno, antes de empezar a falar deste proxecto en concreto, estaría ben pois contextualizar un pouco a temática, a fotogrametría. Aínda que a charla é de novas tecnoloxías, hai que decir que a fotogrametría é unha técnica con unha larga trayectoria. Levas usando fotogrametría desde fai moitos anos. O que fai que sexa outra vez unha técnica de vanguarda, unha técnica con novas tecnoloxías, pois son principalmente estes 5 factores que temos aí. Os 3 primeiros son o desenrolo de unha serie de algoritmos que o que fixeron é convertir esa fotogrametría tradicional na fotogrametría moderna que conocemos hoxe. O primeiro deles, o algoritmo de identificación automática de puntos homólogos. Este algoritmo que fai é coller dúas fotografías dunha mesma zona ou dun mesmo obxecto e identificar rasgos comuns entre elas, dunha forma automática. Cando na fotogrametría convencional tiñamos que facer esta tarefa dunha forma máis manual, pero cando, ademais de tela que facer manualmente, pois na fotogrametría convencional o mellor traballábamos con 6, 7, 8 puntos en cada foto. Ahora, con estes algoritmos, pois podemos estar traballando con 10.000, 20.000 puntos comuns en cada par estereoscópico, en cada parella de fotos. Despois, os algoritmos de axuste Bunge. Estes algoritmos, en base aos puntos comuns que identificou o algoritmo anterior, o que fai é o proceso de cálculo que busca calcular exactamente en que punto se tomou cada foto, ademais xa de unha serie de puntos do propio obxecto. É dicir, xa empeza a reconstruir o que é a escena. Despois, os algoritmos de densificación da nube de puntos. O que fai estes algoritmos é coller unha primeira nube de puntos moi pouco densa, que está feita cos puntos comuns que encontrou o primeiro algoritmo, e xerar unha nube de puntos pois moito máis densa, de millóns de puntos. E todo isto, bueno, isto sería referente á fotogrametría. Despois, outros factores que fixeron que a fotogrametría volva a estar en auxe, pois a expansión do uso civil dos drons e as capacidades de computación dos ordenadores que temos hoxe en día, sin as cales, pois todo isto non sería posible. A min gústame clasificar a fotogrametría nestas 3 categorías: fotogrametría aérea, fotogrametría terrestre e fotogrametría do obxecto. Suelse agrupar a terrestre e a fotogrametría do obxecto nun mesmo grupo. A min gústame separalos porque penso que a metodoloxía, constame que a metodoloxía é moi diferente cando facemos fotogrametría dun obxecto pequeno, un resto arqueológico, por exemplo, ou cando facemos fotogrametría terrestre de un edificio, por exemplo, a igrexa de Santiago de Cereixo. E despois a fotogrametría aérea, que no sector patrimonial non ten tanta utilidade, pero que tamén está aí. En canto a fotogrametría aérea, por empezar
con esa? Bueno, pois, principalmente, en canto a patrimonio, pois, para facer levantamentos topográficos. Nós, como topógrafos, a fotogrametría aérea, cando falo de fotogrametría aérea, falo do emprego de drons para tomar as fotos e despois o proceso pois, é un proceso fotogramétrico igual que o terrestre. E nós, como topógrafos, a fotogrametría aérea, pois a verdade é que é unha revolución. Permítenos facer levantamentos topográficos de grandes extensións, pois prácticamente un topógrafo e nunha mañán pois podemos facer levantamentos de 200 hectáreas dunha canteira ou cousas así. Aquí, en patrimonio, pois as extensións suelen ser máis pequenas. Tendes aquí dous exemplos, un do Castro de Cálago. Aí vemos as fotos cenitais. O castro, que non está excavado, pero, bueno, vense aí as terrazas. E abaixo unha maqueta xa dos castros de Baroña. Fixos un vuelo co dron dos castros. Esas fotografías procesáronse, xerouse o modelo 3D, imprimiuse na impresora 3D e despois se decorou con eses materiais de maquetismo. Para con fotogrametría terrestre, pois temos tamén traballos en canto a sondaxes arqueolóxicas, excavacións, cousas máis simples, pequenas, pero que tamén son interesantes para, por exemplo, obter unha microtopografía de unha sondaxe. Bueno, neste caso son proxectos bastante simples. Outra cousa que facemos moito é a xeración de alzados e vectorización de fachadas. Aí o que facemos é fotogrametría dunha fachada, neste caso o Porto de Parrote, unha das murallas da cidade de Coruña. E nada, que o que se fixo foi obter esa ortofoto en alzado, un ortofoto en verdadeira magnitude, o sea, eso tería unha escala e se poderían tomar medidas sobre ela. E aproveitando pois, que temos ese produto, tamén facemos a vectorización para sacar planos e, ademais, tamén creamos o modelo 3D que estaría colgado na plataforma Sketchfab e, bueno, tendes aí o código BIDI, ainda que entrando no Sketchfab de Xeodrón, pois xa o debería ou podedes ver, así como outros proxectos. Pido disculpas porque non se ve moi ben. Outros proxectos que facemos con fotogrametría é a documentación de petroglifos. Neste caso, pois é un petroglifo daqui cerca da zona de Verdollas. Temos estes dous. Ningún dos dous se ve moi ben aí na presentación. Hai outras opcións de filtros que ao mellor serían máis apropiadas. Escollín unha un pouco oscura e que non se ve moi ben. Pero, bueno, o que facemos nos petroglifos é, en base a fotografías, como todo, facemos o modelo 3D e depois ese modelo 3D o sometemos aplicámoslle uns filtros de radiancia en MeshLab, un programa de tratamento destes modelos 3D, que o que fan é facer que destaquen as concavidades e as convexidades da pedra, de modo que podamos ver cousas, diseños que non vemos a simple vista. Bueno, outros proxectos despois xa máis complicados. Todo isto da fotogrametría sempre digo que é unha técnica moi variable. Pódense facer cousas moi sinxelas. De feito, na universidade temos un campeonato para que participen os propios nenos dos colexios e dos institutos. Pero, claro, cando un se ten que meter nun proxecto así máis complicado, con interiores con pouco espacio, como pode ser o dolmen de Dombate, pois a cousa se complica e a técnica é un pouco máis difícil de executar. Por exemplo, para este dolmen de Dombate, pois se empregaron cerca das 1000 fotos para poder facer o interior e o exterior. Este é un proxecto no que estamos traballando e, bueno, invito vos a seguir o noso Sketchfab e algún día aparecerá aí colgado. Moi similar, aínda que quizáis de menor envergadura, a casota de Freáns aquí en Verdollas. Aproveitei para meter esta captura de unha maqueta xa feita que anda por aí. E nada, aquí o mesmo día que fomos documentar os petroglifos de Verdollas, pois pasamos pola casota de Freáns e tamén lle fixemos ali unha colección de fotos.
fixemos o modelo 3D, imprimímolo e decorámolo. Temos outros proxectos máis complexos tamén, como o Mosteiro de Sobrados dos Monxes. É un proxecto no que estamos traballando agora mesmo e, están restaurando e nos imos documentando a medida que van restaurando e retirando os andamios e todo eso, pois nos imos facendo as fotos e documentando. Polo de agora temos os teitos do pasillo central e as dúas cúpulas interiores. Isto pois tamén, se seguidos o noso Sketchfab, algún día pois aparecerá aí colgado. E xa centrándonos no traballo que nos ocupa, o modelado 3D da Igrexa de Santiago de Cereixo, pois nada, comentar que principalmente tiñamos dous objetivos: facer un modelo 3D completo da Igrexa polo exterior e facer un modelo 3D de detalle para sacar pois esos gravados do tímpano traslatio. Os modelos están colgados na plataforma Sketchfab, tendes aí a dirección. Podedes entrar simplemente entrando na páxina Sketchfab e poñendo o Concello de Vimianzo, pois xa aí na pestaña de modelos, pois xa aparecen os únicos dous modelos que ten de momento a conta, que serían a Igrexa completa e o tímpano traslatio. Recomendo velo en PC, xa que no móvil pois manexar o modelo, aínda que é posible, pois é un pouco máis complicado. E, espero que algún día pois o Concello de Vimianzo pois continúe enchendo de modelos 3D esta plataforma que fixemos nós para este proxecto, pero que quedará para uso do Concello, esta conta. E, xa falando, deixando xa o tema de para que usamos esta fotogrametría, pois gustaríame contarvos o como facemos os traballos. E aproveitando pois que fixemos este traballo na Igrexa de Cereixo, pois vou vos contar un pouco os pasos do traballo. O primeiro, pois, para facer fotogrametría, sacar fotos. Temos que sacar moitas fotos dende todas as perspectivas posibles. Como tiñamos que facer a Igrexa polo exterior, completa, pois completa significa que tamén temos que coller o tellado. Polo tanto, ademais de outras coleccións de imaxes, usamos tamén imaxes con dron, imaxe en cenital. Pois nada, programamos un vuelo, un voo por pasadas, entón o dron vai facendo esos pasillos, tomando imaxe en cenital. Tamén tomamos imaxe en terrestre, ca cámara en man. Decir que as limitacións máis importantes que nos encontramos con este traballo pois foi sobre todo a árbore que está aí casi en riba da igrexa e que che impide recoller información sobre todo nesa zona. Fixemos esa serie de imaxes terrestres. Outra limitación foi o tempo climatolóxico. A verdad que o día un traballo que ao mellor nunha hora pois se podría facer, pois a verdade que ao final botamos ali 3 ou 4 horas porque andaba o sol entrando entre as nubes, saindo. Entón, sempre é interesante intentar facer as fotos cunhas condicións de luz o máis homoxéneas posible, é dicir, con nubes, pero que tampouco chova. Entón, estamos en Galicia e é complicado. Nada, agardamos un pouco que marchara o sol e continuamos ca toma de fotos. Imaxe en terrestre, imaxe en cenital, despois metemoslle aquí tamén imaxe en oblicua, estas tamén se fan co dron, pero xa de máis cerca e cunha perspectiva oblicua. Por exemplo, nesa foto de abaixo á esquerda, pois vemos que son fotos moi necesarias para intentar regatear un pouco a árbore que temos aí tapándonos o elemento. E despois xa, se queremos unha zona con máis detalle, pois temos que acercarnos e facer foto pois moito máis preto, dende todas as perspectivas que poidamos, e eso, foto máis de detalle. Todo isto o procesamos nun software
neste caso o Agisoft Photoscan, ou Metashape, agora se chama, cambiou de nome. E bueno, vos indica aí 850 imaxes calibradas, foron as que se empregaron neste proxecto entre imaxe cenital oblicua e imaxe terrestre. O primeiro paso é a calibración das cámaras, calibración interna e externa. A interna é conocer a cámara, con que cámara se fixo as fotografías, que distancia focal ten, bueno, unha serie de parámetros internos, e os parámetros externos, que son a posición exacta e o ángulo no que se tomou cada unha das fotos. Posteriormente, procésase esa nube de puntos, en base á ubicación de todas esas fotografías, xeramos unha nube de puntos que, bueno, pon aí 10 millóns de puntos. En verdade, 850 imaxes poden dar lugar a unha nube de puntos moito máis densa, 50 millóns, 100 millóns, pero, bueno, tampouco se trata de cantos máis puntos, mellor. Ao final, isto ten que presentarse de algún xeito e tamén está ben ter un formato manexable, porque non sirve de nada pois ter 100 millóns de puntos e despois nadie o pode visualizar, o contido inmanexable. E depois, con esa nube de puntos, o que se fai é unha malla, unha rede de triángulos, que é o que conocemos como modelo 3D. Despois a esa malla procesase a textura, é dicir, dáselle cor. En base ás propias fotografías, pois é como se pintáramos de cascores reais o modelo 3D. E, posteriormente, ou finalmente, a exportación dos resultados. Exportación dos resultados, que, bueno, podemos ter distintas opcións. Aquí presento vos tres. A primeira delas, pois o mismo que facemos cos petroglifos. Temos o modelo 3D do pórtico, do tímpano, e o que lle aplicamos son esos filtros de radiancia no MeshLab, que o que fan é destacar esas concavidades e convexidades. Entón, pois, podemos apreciar o motivo o diseño moito mellor. Que temos outra limitación, que é, bueno, Sketchfab é como unha rede social, pero en vez de subir as fotos cos colegas, pois subimos modelos 3D. Como a todo, pois ten unhas contas gratuitas e unhas contas premium. As contas gratuitas están limitadas en canto ao que ocupan estos modelos 3D. Teñen unha limitación de 50 megas. Entón, isto está nos permitindo subir modelos en torno a 1,5 millón de triángulos. É unha limitación que eu vexo ben, porque, aínda que non tiveramos esa limitación para descargar despois os modelos no móvil ou podelos ver áxilmente, pois canto menos triángulos teñamos, mellor. Sempre intentando manter a calidade, esa relación entre calidade e peso. Subimos os dous modelos precisamente por esa limitación. O modelo completo estarían pois aí o 1,5 millón de triángulos en toda a igrexa, e o modelo solo do tímpano, no que hai pois ese 1,5 millón de triángulos, pero solo no tímpano. Aí tamén, nese modelo do tímpano, hai un cacho moi grande de parede. Aí o que se fixo pois foi simplificar moito esa parte, porque total pois é parede, e deixar a máxima resolución posible dentro da limitación que nos marca a plataforma para onde está o tímpano. E outra forma de expoñer de presentar estos produtos, pois, bueno, se do físico imos po digital, pois aquí invertimos o camiño. Vamos do modelo digital á impresión física. Para eso necesitamos unha impresión 3D, unha impresora 3D, e previamente facer unha preparación do modelo. O modelo 3D, tal como sale dos programas, como vos decía antes, é unha malla, como unha sábana, pero esa sábana témola que extruir, darlle un volumen, pasa de ser unha malla a ser xa un modelo con un volumen cerrado. Despois collemos un cubo e cortamos para que queden as caras planas, e despois ese modelo que xa temos preparado cas caras planas o metemos noutro programa
Estos son software gratuitos, neste caso o Cura, que o que se encarga é de xerar todas as capas para facer a impresión, que, por certo, a impresión a tendes aí fora para ver, e se vos fixades, pois a impresión vai todo imprimindo capa por capa. Eso hai que cargar o modelo nun programa que convirte o modelo nun código que a impresora lé e despois pois xa vai imprimindo capa por capa. Neste caso, empregouse unha altura de capa de 0,2 milímetros e estuve aí a impresora pois 25 horas imprimindo. Isto da impresión 3D, douvos a miña humilde opinión, parece algo moi avanzado e en verdade eu penso que é algo que está nun estado moi arcaico todavía. Isto, pois, bueno, digamos que a impresión 3D no meu entender ten moito que evolucionar todavía, ten marxen de evolución. Eu gastei bastantes cartos nunha impresora 3D e non deixa de ser un aparato non moi intelixente. Por poñer un símil con respecto á tecnoloxía dos móviles, pois eu situaría a tecnoloxía da impresión 3D como cando tiñamos os móviles que eran como ladrillos e eran en blanco e negro. Pois a impresión 3D para min está a ese nivel ahora mesmo. Por exemplo, temos problemas de que se acaba o fío e a propia impresora non detecta que se acaba, entón pois sigue imprimindo aí sen fío, entón pois ten que volver a empezar a impresión. Despois a base na que se imprime a figura, pois hai que irla axustando, entón un empeza a impresión e o primeiro que fai a impresora é imprimir esa base na primeira imaxe e aí nese momento vamos correxindo, calibrando a impresora, meténdolle un destornillador e apretando, desaflojando os tornillos para conseguir que a impresión salga ben. Bueno, despois de imprimir a base xa o que fai é imprimir o relleno, vedes que é así como unha cuadrícula. E iso vai subindo, foron 25 horas, así que me fun e cando volvín pois xa estaba acabado. Ademais, imprimiuse, como vedes, pois boca abaixo. Iso ten un motivo importante, xa que a impresora imprime por capas, entón cada capa ten que apoiarse sobre un material. Se nós imprimimos o pórtico ou o tímpano no seu sentido original, pois ese dintel, por exemplo, pois por gravedade, cando solta o material aí a impresora, pois cairía. Por eso, pois se imprimiu boca abaixo. Aínda así, hai partes dos capiteis, por exemplo, que imprimindo boca abaixo, pois terían ese mismo problema, de que soltaría o material e non tería nada para que apoiarse. Bueno, ao programa que fai o código para meterlle aquí a impresora, ademais de xerar o código para imprimir o propio obxecto, xera tamén un borde que se o fai solo na primeira capa e o fai para que a peza pois se pegue mellor a base e no medio da impresión pois que non se despegue porque habría que volver a empezar. E despois os soportes. Ademais de ese borde para que non se despegue a peza, imprime uns soportes que vemos aí un pouco, así saldría a peza tal cual da impresora. Vemos por aí uns fíos colgando, esos serían os soportes que crea para ir despois deixando esas capas e que apoien en algo. Vemos que salen como unhas liñas de plástico así para arriba dos capiteis. E iso despois é un material que se pode retirar para que quede pois a peza limpa. Bueno, e nada máis pola miña parte. Despois podeselle dar iluminación por detrás á peza, que sempre pois fai que o relieve resalte un pouco, aínda que tamén pois se ven non os fallos,
pero si a xeometría interna da peza, vedes que, por exemplo, a parte central está como máis oscura porque o relleno que leva a peza por dentro pois xera ese efecto. E nada máis, en principio, pola miña parte, moitas gracias pola vosa atención e se tendes algunha pregunta...